un factor de diversidade cultural, de diálogos entre culturas, unha ferramenta que fai diferentes aos povos e aos seus creadores, fronte á globalización que nos ameaza. Pode semellar esta introdución un razoamento daquela maneira, pero quero lles dicir que o Ourense Film Festival, como calquera manifestación do seu tipo, tamén é un ben inmaterial. Transcurridos 8 días, e tirando do tópico, podíamos dar borbo eso de pasou o día, rematou a romaría. Pero realmente tampouco é así, porque as emocións e os sentires experimentados durante estes días permanecen no recordo de quen as viviu. E se aplicamos o criterio de considerar como xeración unha década, imos camiño das 3 xeracións que naceron e medraron o Festival OUF. E se o criterio fora señalóxico, o que dá a unha xeración 25 anos, pois xa teríamos outra. En boa lógica, é xusto que recoñezamos o labor de todos cantos fixeron posible esta trayectoria desde que en 1995 botou a andar, incluídos aqueles que ou non souberon ou non puideron sacalo do veto que en algún intre se mellou pecharse. Pero vayamos ao noso. Ourense Film Festival, OUF, é un proxecto en mellora permanente, que o ano pasado houbo de ser rescatado polo actual equipo grazas ao interese da Deputación de Ourense, en especial do seu presidente, Manuel Baltar, que foi quen de convidarnos á Fundación Carlos Velo a afrontar ese labor, consciente de que a súa interrupción cronolóxica e mesmo a súa hipotética desaparición sería unha catástrofe para Ourense e deixalo ao pé dos cabalos para que outras cidades galegas tomaran o seu relevo. Estarán de acordo comigo do nefasto que sería iso para unha cidade, unha provincia que está nas orixes do audiovisual galego e en galego. 10 meses despois, a 24ª edición do festival xa é a da súa consolidación. E debo recoñecer, en nome deste grandísimo equipo que coordinamos Aurelio Gómez Villar e máis eu, que estamos certamente satisfeitos do programa ofertado. A sabendas, iso sí, de que vostedes, o público soberano, saberá disculpar as carencias que se produzan, que non serán poucas, pero iso tamén forma parte do vivir diario. OUF distínguese por ser en Galicia o festival que contén sección competitiva de longametraxes, ademais de curtametraxes e videoclips, dá acollida á ficción televisiva, ofrece exposicións temáticas inéditas, promove publicacións especializadas e fomenta iniciativas formativas como diversos obradoiros, a experiencia Fast Movies e, naturalmente, OUF Escola, sen descoidar a variada periferia de contidos lúdicos e de espectáculo que caracterizan a toda manifestación audiovisual que prioriza a sociedade galega que o acolle, o caso concreto da ourensá, e no xeral da galega, sen esquecer un obxectivo igualmente fundamental: servir de plataforma ao puxante sector audiovisual galego en toda a súa amplitude e diversidade. Permítame que me deteña nas homenaxes. Unha das razóns que justifican un festival por canto son a plataforma necesaria para que os profesionais da ficción audiovisual reciban o recoñecemento, o aplauso e a calor admirada do público. Comezarei pola galardoada desta noite co premio Fundación AISA, a actriz María Bouzas, coa que tive a ocasión de colaborar nos tempos fundacionais da Academia Audiovisual Galega, cunha trayectoria xa recoñecida abondo, pero que sempre nos parecerá pouco. Por certo, e non sei se ela se acordará, pero teño unha escena que fixen con ela. Eu era o médico forense na longametraxe años despois que Laura Gardos Velo rodou en Ourense hai algúns anos, como ela dixo. Muller comprometida co sector, combatida e irredenta, goza agora dunha merecida sona mesmo internacional como protagonista da serie El secreto de Puente Viejo en Antena 3. Que dicir de José García, amigo persoal e desde xa embaixador de OUF en Francia, con proxección ao mercado asiático que se dispón a conquistar. García é boa xente, diría que moi boa xente, é do Carballiño,
Un tipo que non pode camiñar por París ou por calquera vila ou cidade francesa sin que o paren na rúa para pedirlle un autógrafo ou facerse unha autofoto. García é unha xoia de profesional, un luxo para Ourense e para Galicia, agora que desexa traballar tamén no seu audiovisual. Recibirá a Calpurnia de Honra Internacional. Norberto López Amado, moi querido nesta cidade, un guionista e director xa de trayectoria internacional, tanto en cine como en televisión, que nunca deixou de lado a esta cidade nin esqueceu as súas raíces. Moi pronto, Norberto dará os primeiros golpes de claqueta á serie Tres Camiños, liderada por Ficción Produciones, e a saber se non a teremos aquí no próximo OUF, pero non nos anticipemos. Recibirá o moi merecido Premio Ourense. A actriz Cristina Castaño abrirá un premio a estrear, OUF Televisión. Esta lucense Vilalba, que comezou en Pratos Combinados e medrou en numerosas series españolas, tamén sube aos escenarios teatrais, en especial para unha variante tan desafiante e fascinante como musical. E, naturalmente, a Calpurnia de Honra. Ninguén máis ha caído para recibilo que a produtora Vaca Films, fundada e resentada por Emma Lustres e Borja Pena, con máis de 20 longametraxes no seu fardel, entre eles a memorable Celda 211, que OUF presentou hai 10 anos e que mañá será recordada nunha gala especial no Teatro Principal a que están todos convidados, e que contará coas presentas de Luís Tosar, Alberto Amán, Luís Zaera e o seu director Daniel Monzón e tantos profesionais que conforman a familia de Vaca Films. E outro premio de nova creación, con nome dun ilustre emprendedor ourensano, Eduardo Barreiros. Poñer en marcha unha ópera prima no cine é un desafío económico, profesional e persoal. Será para un dos mellores filmes españoles do ano, Viaje al cuarto de una madre, de Celia Rico. Imos encarando o remate destas verbas, pero antes quero determe na homenaxe a Eduardo Blanco Amor, co gallo do 40 aniversario do seu pasamento, no que en colaboración coa fundación do seu nome revisaremos os filmes La Parranda e As Morga. Tamén a estreo do especial dedicado a Luís Tosar, a serie da televisión de Galicia Pasaporte Galego, que produce, escribe e realiza Isabel Blanco e que grabou en parte durante a pasada edición de OUF, como aquí xa se dixo. Será mañá no Teatro Principal ás 5:30 da tarde. Non debo esquecer outra das ollas da corona que nos vincula no emocional coa Fundación Carlos Velo, o ciclo ao novo cine mexicano no Centro de Capacitación Cinematográfica, fundado polo propio Carlos Velo nos anos 70 do pasado século, aquela escola que tivo como presidente de honra ao seu amigo Luis Buñuel. Deixo para o final o ciclo Cine e Auga, anunciado nun cartel de Alessandro, como tamén se dixo, a referencia plástica na escenografía desta gala. Promovémola por vez primeira para consolidalo no futuro cunha importante novidade que evidencia o rostro solidario do festival. A recadación total do ciclo será destinada a construir 3 pozos de auga e a mercar miles de pastillas potabilizadoras en colaboración con UNICEF. No compromiso de OUF con medio ambiente e ecoloxía incluímos toda a papelería impresa e algunha outra cousa que anunciaremos en breve. A moita ilusión e traballo deste equipo, que non podo nomear agora porque somos moitos, pero eso sí, son os mellores. Suple folgadamente as carencias que as haberá, as económicas sempre, pero que estamos seguros irán medrando co apoio das institucións lideradas pola Deputación de Ourense, a colaboración necesaria da Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura e Turismo, dos patrocinadores principais a banca Gadis e Aisge, ademais do apoio de amplos sectores da industria e do comercio local, naturalmente tamén o Concello de Ourense. Reservo unha chiscadela final, unha lembranza para o ben querido e añorado Chano Piñeiro, representándose aquí pola súa viúva Mariluz Montes, e a quen dedicamos unha fermosa exposición que celebra os 30 anos de Sempre Sonsa, a xa mítica longa galega, a primeira en pôr en valor esta provincia como plató cinematográfico. Ese plató cinematográfico que visitaremos nun roteiro por lugares de Ourense onde se rodaron películas ben coñecidas, a máis recente, Elisa e Marcela, noutra iniciativa vinculada á descentralización do festival. Non marcho sen pedir o aplauso para 2 grandes profesionais do audiovisual galego como son Marta Villar, que afrontou a escenografía desta gala,
e Ángel de la Cruz, 3 premios Goya, que a escribiu e a está a dirixir desde alá que non vexo. A nosa forza, digo eu, está en berrar eu son do Ouro. Se todos os ourensáns berramos eu son do Ouro, teremos gañado. Moitas gracias, boa noite.